Eu antes de comenzar, pois quero dar as gracias a todos os presentes pola vosa presencia. É obvio que unha cuestión como Xacobeo interesa moito a toda Galicia, por suposto, pero moi especialmente a cidade de Santiago de Compostela, que queiramos ou non, pois é o foco referencial, sin ninguna dúbida, pois de todo o que ten que ver co Camiño de Santiago, co Xacobeo. Dalle as gracias ao Correo Galego por organizar este foro. Dalle as gracias tamén pois ás persoas que son realmente as que nos van a ilustrar dende o punto de vista do papel que ten o Camiño de Santiago, o que pode ter o Camiño de Santiago pensando no Xacobeo 21. Me gustaría dalle as gracias persoalmente pois a Cesario Paldal do Clúster de Turismo, a Segundo Pérez, o deán da nosa catedral, a Ana Isabel Vázquez, a xerente da Cidade da Cultura, a mí me gusta dicir Catedral Laica do século XXI en Compostela, e tamén a José Ángel Branco en representación de Compostela Monumental, é dicir, dunha parte moi significativa da sociedade civil. Tamén darlle gracias aos que nos acompañan, ao director da Academia Xacobea, Xesús Palmou, e tamén pois, aos representantes políticos do Concello, ao portavoz do Partido Socialista e ao portavoz do Bloque Nacionalista. E tamén, por suposto, pois, algún alcalde que estou vendo e a todas as persoas, moitas do mundo da hostelería e diferentes sectores vencellados ao mundo do turismo, pois que nos acompañades. Bueno, a verdade é que o Xacobeo, obviamente, pois é un proxecto fortemente ilusionante. É dicir, creo que é un producto, unha marca, que non ten ningún efecto nocivo e ten prácticamente todos os efectos positivos. É, sin dúbida, pois unha gran oportunidade, eu diría unha grandísima oportunidade para que Galicia, para que, neste caso, tamén Santiago, pois se proxecte non só en España ni en Europa, senón no conxunto do mundo, e tamén para que teña unha liña de desenvolvemento presente e futura importante. Estamos ante un dos acontecementos máis relevantes, sin dúbida, a medio prazo en toda España, un acontecemento que ten claramente pois dous pilares, un pilar cultural e un pilar turístico, e obviamente temos que estar á altura, e temos que estar á altura, eu me atrevería a dicir, o conxunto da sociedade e as institucións galegas. Por isto, e en base a esta necesidade, levamos a tempo traballando nos últimos meses nunha planificación ou unha planificación deste evento que queremos se base nunha serie de puntos maestros, de liñas maestras, que van a definir, en certa medida, todo o que ten que ver coa programación e organización do Xacobeo. O estamos facendo con antelación, comenzamos xa no ano 18, creando pois, unhos órganos administrativos importantísimos, neste caso a Comisión Interdepartamental de Organización, no cual están diferentes departamentos da Xunta de Galicia, pero tamén está o Concello de Santiago, tamén está a Igrexa, a Delegación do Goberno, o Goberno do Estado, e tamén a FEGAN. E, como dicía, a antelación se xunta con outra idea, que é a participación. Quizás a participación sexa unha das palabras que mellor poden definir ou que mellor queremos que definan pois todo o proceso. Nos queremos unha celebración que sexa un escaparate no sentido positivo, non banal do término, un escaparate do mellor que ten Galicia, de todo o bo que é moito que ten Galicia, que partindo dunha base, obviamente, cultural e turística, pois beneficie a todos os sectores económicos e culturais do país, tamén que ofreza ao mundo pois a mellor versión de que os galegos somos quen de facer se traballamos xuntos, e para iso, obviamente, hai que sumar esforzos. Este Xacobeo, igual que os outros Xacobeos, entendo eu, non pode ser nin flor dun día, nin tampouco pode ser unha acción, un evento que se asocie exclusivamente pois, a un nivel administrativo, ou a un goberno concreto, ou a unha cidade, ou a un evento concreto. Ten que ser algo
que precise a unión, que conte con todos y que en cierta medida se envolva un proceso importante, complicado también, complicado, de coordinación para poder sacar adelante este reto. En definitiva, traballamos dentro do ámbito da Consellería por un xacobeo que obviamente se celebra nun ano concreto, no ano 21, todos sabemos por qué, o ano santo, cando 25 de xullo cadra en domingo de sito periódico ao longo do tempo, pero non queremos, como se dixen antes, que sexa frol dun día. Queremos que a partir do 1 de febreiro do ano 22, do ano 2022, pois sigamos traballando, sigamos esforzándonos, sigamos tendo o mesmo orgullo que transmite un xacobeo a Santiago, por suposto, pero ao conxunto dos galegos. O xacobeo 21 ten que deixar pegada, como os outros xacobeos, ten que deixar unha pegada, e ten que servir para que nos acordemos, é dicir, que se fixo a que dano. Obviamente, ten que haber unha programación que este á altura e que experta atención para que nos vexan, por suposto, dentro, para que os galegos estemos tremendamente orgullosos de nós mesmos, pero tamén para que nos vexan dende fora, para que, de algún xeito, pois, o conxunto de España, por suposto, pero dende moitísimos países, nos vexan dende fora. Xa nos están vendo. De feito, o Camiño de Santiago está recibindo unha porcentaxe altísima de turistas internacionais, perdón, de peregrinos internacionais, peregrinos e turistas, en algúns casos, internacionais. Estamos a falar de que no último ano, no ano 18, yo sabe moi ben o señor Deán, chegaron a Santiago en torno a peregrins de 177 nacionalidades, se non me falla a memoria. É dicir que un 60% dos peregrins que fan a Composterana chegan de fora de España, chegan do estranxeiro, o cual quer dicir que estamos ante un fenómeno global e que todo o mundo, con maior ou con menor intensidade, pois nos mira. E obviamente esta celebración tamén témola que concebir, témola que ir construindo dende a base, pero cun carácter sustentable. É dicir, que non só funcione a base de poñer diñeiro público encima da mesa, facer contratacións e, de algún xeito, que a sociedade civil, pois, unha non participe e unha non se beneficie. Nos queremos que o xacobeo 21 e todo o entramado que vayamos montando en torno súa teña sexa sustentable. A sustentabilidade é fundamental, polo que dicía antes, que o día despois podamos seguir traballando ca mesma intensidade, co mesmo orgullo e ca mesma gana de facer cousas. E a sustentabilidade ten tres pilares, non? Sempre se di, un pilar económico, é dicir, que moito dos produtos, dos eventos, do que se poña en marcha, ten que seguir funcionando o día despois. Ten que ser social, ten que haber unha implicación do texido económico, do texido cultural, do texido asociativo, da sociedade civil, en definitiva, en todo este proceso. De feito, a posta en marcha estes días do teu xacobeo, fai moi pouco tempo, rematou, por certo, a semana pasada, a presentación de solicitudes, vai en esa línea, é dicir, facer partícipe ao maior número posible de persoas que poidan presentar os seus proxectos e que poidan participar na programación. Direi-vos que houve máis de 600 solicitudes a este proxecto. Iso é unha novedade, pois que estedes aquí do mundo da prensa. 600 pico solicitudes que se presentaron ao teu xacobeo. E, por suposto, algo que é fundamental, que sexa sustentable do punto de vista medioambiental. Tamén algo moi importante para nós é o que dicía ao principio. Non cabe a menor dúbida que Santiago, que Compostela, que é o punto final onde converxen todos os camiños de Santiago, pois é o punto referencial. Pero o xacobeo, como idea, ten que chegar a todos os concellos de Galicia. Non só aos 130 concellos polos que transcurren os 10 camiños, os 10 itinerarios. Debe chegar a todos os concellos. Por suposto, e é indudable, todos conducen ao mesmo lugar, todos conducen aquí, todos conducen a esta cidade. E non cabe a menor dúbida que vai ter un lugar referencial absoluto. Pero, en certa medida,
Galicia, que é a, Santiago, que é a capital de Galicia, non se entende sin o resto do territorio galego, e tampouco Galicia se entende sin Santiago, que é unha cidade inclusiva, unha cidade onde todos, con independencia de onde teñamos nacido, formamos parte e que todos queremos pois a esta cidade. Obviamente, a capital, Santiago, ten un desafío. Ten un desafío por diante. Non é un desafío nada menor. Nada menor. De feito, tamén fai moi poucos días tivemos a oportunidade de reunir pois nun foro de traballo, a todos os axentes ou aos principais axentes sociais, turísticos e culturais da cidade de Santiago. Reunimos en torno a 45-50 personas. E creo que aí tamén lanzamos unha mensaxe de que é necesario ir traballando, planificando, colectivamente e conxuntamente e con coordinación para que a cidade este preparada para recibir ao que previsiblemente vai ser un número moi importante, importantísimo, diría eu, de peregrinos e visitantes. E Santiago vai ser a cara de Galicia. E temos que estar á altura do que, sin dúbida, nos van a demandar. Dicíamos naquela reunión, e eu tamén quero compartir hoxe con todos ustedes, que Santiago ten a xoia da corona, a catedral, o seu entorno máis próximo. Pero que Santiago ten moito máis que ofrecer pois, ao visitante, ao turista, ao peregrín. Temos un casco histórico fantástico, un patrimonio cultural, histórico, universitario, de primeirísimo nivel. Temos tamén a posibilidade de crear novos fruxos para redistribuir pois, aos visitantes, aos peregrinos, polo conxunto da cidade. Temos tamén unha serie de grandes focos no conxunto da mesma. Unha cidade a escala xeográfica, pequena, desde o punto de vista físico e demográfico, pero que ten unha serie de puntos estratégicos que tamén poden xenerar unha serie de atracción e de fluxos moi importantes. Estou pensando, por exemplo, na cidade da cultura, que non está tan longe como se pensa, andando dende a Praza do Obradoiro 25 minutos. É certo que, digamos, a topografía non axuda, e é certo que quizás a liña maestra, ou a liña, perdón, da circunvalación parece que se para, pero andando chegamos en 25 minutos, eso sí, cunha topografía complexa. Hai que fomentar a mobilidade, a accesibilidade peonil dentro do casco histórico. Xa temos solucionado, estes días acaba de abrirse pois, a conexión directa co AP9, que vai ser un salto da percepción moi importante respecto á localización da cidade da cultura. Calquer galego a través da autostrada vai estar moi perto deste complexo. Temos un triángulo, creo que tremendamente interesante, pois en Bonaval, co CEGAC, con Bonaval, co Museo do Pobo Galego, co propio Parque de Bonaval, tamén un lugar tremendamente atractivo para un visitante, cunha oferta cultural de primeirísimo nivel. Se vai ampliar, como todos ustedes saben, pois a oferta do Museo do Pobo Galego na nave sur, cun proxecto que está impulsando o consorcio xunto coa Xunta de Galicia para ampliar e recoller todo o que é a historia da modernización de Galicia en este ámbito. É dicir, estamos creando ou debemos crear pois elementos que de algún xeito poidan contribuir a incrementar os atractivos da cidade, ampliar o tempo de estancia dos visitantes, dos turistas, dos peregrinos na cidade, por extensión xeral, maior capacidade de aloxamento e maior capacidade pois, de xeración de riqueza, en definitiva, potencial é pensar que Santiago, sendo a catedral, sin dúbida, o principal elemento, ten moito máis. De feito, fai moi pouco tamén en Fitur presentamos un produto turístico que estaba orientado a crear unha serie de rutas dentro da cidade onde se mezclaba ou se buscaba, mellor dito, máis que mezclaba, se buscaba, mellor dito, a conexión con un turismo de compras e cun turismo tamén que buscaba na gastronomía os valores máis importantes e máis enlleiros pois que temos en Compostela. É dicir, temos, en definitiva, que estar preparados e temos que anticiparnos. Eu creo que aquí a palabra clave é anticipación, ser conscientes e ser
consecuentes co que prevemos vai a pasar. E isto non é un desexo, non é un desexo personal ou colectivo. Isto se sustenta con información e con datos. E, se me permitides, vou a poñer unha serie de datos que nos poden poñer en sobradelta do momento que pode supoñer o 21, e eu me atrevería a dicir tamén o 20. De feito, antes donte, estivemos na delegación do goberno, todos os anos se fai un plan de seguridade específico para o Xacobeo, nos lle pedimos á delegación do goberno que fixese tamén no ano 20, porque prevemos tamén que o ano 20 vai ser un ano pois de moitísima afluencia de peregrinos. E os datos que dou e que nos fan estar en alerta, alerta positiva, benditas alertas, son os seguintes. Fixarevos que no ano 9, en comparación co ano 10, para veros, digamos, unha a influencia que pode ter, no ano 9 chegaron a Compostela 145.000 peregrinos. No ano 9. No ano 10, 270. É dicir, do pre-Xacobeo, da víspera, ao ano, houve un incremento de en torno ao 85%. É dicir, do ano 9 ao 10, pasamos de 145 a 270. En turistas, é dicir, en praza de adoxamento, pasamos no 9 de 562.000 a 700.000, 705.000 aproximadamente. É dicir, un incremento dun 25%. Se vemos esta secuencia do 9 en relación ao 10, e se vemos os datos, os que temos hoxe, do ano 18, podemos facer unha extrapolación, e na que non sea, obviamente, con tanta potencia, pero incluso unha extrapolación conservadora, podemos ver que o potencial que existe é tremendo, porque o ano 18 terminamos exactamente, dato do señor Deán, con 327.378 peregrinos, é dicir, casi un 9% máis respecto ao ano anterior. Non digo que vayamos incrementar o 85% respecto da base de 327, pero con que haya un incremento importante, teremos un número potencial de visitantes e de peregrinos altísimos para unha cidade como Santiago, que é unha cidade dunha escala xeográfica moi determinada e moi concreta. E, obviamente, eso temos que estar preparados e anticiparnos para reconducir todos os fluxos de poboación, de visitantes que vai haber. É fundamental, entendemos fundamental para evitar efectos perversos, efectos non desexados, ou que se xeneren, digamos, algún problema que non se desexe, ou que sexa derivado pois, dunha afluencia excesiva, non? Obviamente, como xa digo, todo parece prever que o número vai ser moi importante. E tamén hai un dato que creo que tamén é significativo. Cando falamos de peregrinos que teñen a Compostelana, é dicir, que cuñan ao longo do camiño as diferentes etapas. Pero hai moitísimos máis peregrinos que non cubren a Compostelana. O señor Deano decía que a relación pode ser de 1-3 aproximadamente. É dicir, que se venden 3 compostelanas, pero só se materializan, só se cuñan, pois, un tercio. Por qué? Porque, bueno, non todo o mundo pois, o fai, ou lle interesa a tela, ou se despistan, ou chegan a carretas e irán a volta. Bueno, aí, según dúda, non o explicará el con moito maior detalle. En todo caso, isto percibimos, presumimos e desexamos que pase. Estamos ansiosos. Creo que toda Galicia, fundamentalmente tamén Santiago, está ansioso para que isto pase. Pero non podemos estar esperando de brazos cruzados, porque se esperamos de brazos cruzados, é posible que nos atropelle o tren. E falando de tren, no ano 20, é dicir, en moi pouco tempo, pois chegará, según todas as previsións, o AVE a Galicia, de xeito directo. Chegará a Ourense. É dicir, estaremos cun incremento da accesibilidade pois ao conxunto de España, pero fundamentalmente a un gran mercado emisor como é Madrid, en moi breve prazo de tempo, o cual, tendo en conta tamén pois como se están movendo as tendencias turísticas de viaxes de fin de semana, de viaxes cortos, eso fai prever tamén que haya un incremento
muy notable de visitantes, fundamentalmente en puentes, final de semana, etc. Y todo esto, queirámolo ou non, ten que levarnos obrigatoriamente a adquirir conciencia de que debemos prepararnos como estudiante que sabe que ten un examen e ten que ir estudiando para facerlle frente ao examen e superado con boa nota. Eu estou seguro que o temos que facer colectivamente, non? E, obviamente, esta preparación debe estar vencellada e non debe esquecer unha cousa, que en Santiago viven personas. Vivimos os composteranos. Eu son composterano de Ladín, sempre aproveito para dicir. Vivimos personas. É dicir, e non podemos pensar e preparar e organizar só e exclusivamente a nosa cidade para os visitantes, para os peregrinos, para os turistas. Debemos combinar, cosa que non é fácil, pero se facemos con tempo e con previsión se pode facer. Temos que combinar, digamos, a cidade como un lugar de acollida, debemos combinar coa necesaria preservación da identidade da cidade. E que as condicións de vida pois nosos veciños non se vexan alteradas ou non se vexan perxudicadas. Ao contrario, que se vexan beneficiarias. Non nos queda outra, porque senón entraríamos en esos efectos perversos que se denominan turismofobia ou como lle queramos chamar, que xeneran pois, un efecto negativo na percepción pois, dos visitantes, dos residentes, dos veciños da súa propia cidade. Bueno, é obvio que vivimos pois, nun lugar que se explica no seu orixen e no seu desenvolvemento por unha serie de factores, pero un dos máis importantes, sin dúbida, é a peregrinación. Outras cidades nacen porque estaban nun emprazamento defensivo ou vencellados a un porto. Aquí a cidade nace e se desenvolve e a súa esencia está claramente vencellada ao mundo da peregrinación. Esta é unha premisa fundamental e é unha premisa que non debemos esquecer, porque se esquecemos esta raíz emocional e fundacional da cidade, desde o punto de vista histórico, estamos perdendo un pouco as referencias do que somos e do que podemos ser, non? Por iso, nos pensamos que o crecemento turístico, o crecemento da chegada de peregrins, de visitantes, non é en ningún caso un enemigo ou non é en ningún caso un problema. Ao final, a clave é como xestionemos, como sexamos capaces de xestionado dende os diferentes ámbitos administrativos que temos competencia. O turismo, e aquí tamén fago unha asociación, turismo, camiño, aunque son cosas diferentes na súa esencia, pero entendamos como visitantes, como personas foráneas que chegan a Santiago, son fundamentales para a economía da cidade, son fundamentales para a xeración de riqueza, para a xeración de emprego, para a xeración de vida económica na nosa cidade. Por suposto, é fundamental para manter o patrimonio, o riquísimo patrimonio construído e monumental que ten esta cidade, patrimonio da humanidade, esta ou moitas outras, onde a posibilidade real de manter pois, o patrimonio se fundamenta en gran medida pois, na demanda que existe por parte dos turistas, das persoas que tamén acceden a, e digo unha palabra marsonante, ao consumo dese patrimonio, porque existe unha demanda ou un interés en coñecer e disfrutar do mesmo. Non? Por suposto, ten que ver moitísimo co intercambio e ca riqueza cultural. A cultura é a base da esencia dunha sociedade. E Galicia sempre foi unha cultura aberta ao mundo. Pensad un pouco os nosos principais referentes ou algúns dos principais referentes monumentales, históricos e patrimoniais. Galicia sempre estuvo aberta. A muralla de Lugo a fixeron os invasores. Podíamos pensar así. Non é certo. Ou a Torre de Hércules, tamén feita polos romanos. Ou o Camiño de Santiago, que ten sido históricamente pois, un cordón umbilical pois, co resto de Europa e un lugar de intercambio, de influencias mutuas, é dicir, un lugar donde sempre fomos acolledores e sempre quixemos medrar
respetuosamente, cunha cultura propia, pero respetuosa e integradora coas culturas do noso entorno. E todo isto, patrimonio, cultura, turismo, como xa dixen, ten que ser respetuoso coa poboación local. Non se pode, digamos, superpoñer pois o interés turístico ou o interés do mundo do turismo, non se pode superpoñer ou abusar respecto á poboación e ao mundo local. Ten que haber unha convivencia. E hai. Pero non podemos perdera. Non podemos perdera coa sobrechegada, por así decido, de visitantes a partir do ano 21 ou en torno ao ano 21. Obviamente, para isto hai estrategias, hai medidas, hai accións, hai liñas de acción política que todos os repetimos. É dicir, temos que desestacionarizar os visitantes. Non poden chegar todos en dous meses ou un mes e medio. É certo que en algún día concreto, nunha calle concreta, nun momento concreto, pode haber, pois, quizás xente de máis, ou podemos percibir, non? Pero o importante é que se vaya incentivando o que é a desestacionalización. E, afortunadamente, no conxunto de Galicia, pero tamén en Santiago, no ámbito da chegada de peregrinos, estamos vendo como hai unha desestacionalización cada vez máis importante. É dicir, que os meses de outubro, pero, bueno, os meses de outono e os meses de primavera están medrando notablemente. É certo que hai algún mes bastante parado, como suele ser xaneiro, parte de febreiro, non? Pero outubro e a primavera están medrando en acollida de peregrinos e están medrando en turistas, o cual é moi, moi importante. E temos que tamén, como xa dixen antes, ir enseñando outros recursos importantísimos que ten a cidade. Dicía a Cidade da Cultura ou dicía o Complexo de Bonaval, pero podíamos decir outros moitos que poidan redistribuir os fluxos e crear novos itinerarios dentro da cidade. É tamén importante que en todo o que ten que ver coa creación ou coa definición dun espacio urbano atractivo pois para os visitantes e que non xenere problemas nos veciños, que hai unha implicación colectiva. Xa dicía, antes de comenzar, que fai moi poucos días nos xuntamos cos directores dos museos, con directores das asociacións empresariales, de comerciantes, mesmo coa Federación de Taxistas, para que fósemos conscientes de que tiñamos que ir creando pois alternativas ao que é o espacio preferencial da cidade, pois que é a catedral e o seu entorno, non? E todo isto, obviamente, tenos que servir para ser conscientes de que temos, de que vivimos nunha xoia, vivimos casi nun museo ao aire libre, pero os museos teñen moitas salas e temos que estar movéndonos por o conxunto das mesmas. Fai moi pouco tempo tamén encargamos un estudio a diferentes representantes, bueno, a diferentes profesores da universidade, que está a punto de entregárnoslo, onde nos plantexan pois as orientacións, onde nos dan unha serie de información referente exclusivamente hacia de Santiago de Compostela, que creemos vai ser moi importante para axudarnos a planificar e para axudarnos a pôr en marcha medidas que estén orientadas pois a lograr os objetivos que estamos dicindo, non? E todo isto que desexamos e todo isto por o que estamos traballando, non nós solos, ni moito menos, solo pode lograrse se hai unha implicación e se hai unha especie de comunión, de conxunción de intereses de toda a cidade e de toda a sociedade civil. Por suposto, dos profesionais do turismo. Aquí está pois o representante do organismo que aglutina, do clúster que aglutina pois o sector en Galicia, de todas as institucións culturais, por suposto das institucións políticas e administrativas, Concello, Deputación, Xunta de Galicia, Estado, e me atrevería a dicir tamén da propia Unión Europea, que tivo un papel moi relevante na definición de algúns dos hitos
máis significativos que puxeron a Santiago, ao Camiño e a Galicia, pois, no mapa, a Declaración de Patrimonio da Humanidade ou de Itinerario Cultural Europeo, dos veciños, dos cidadáns e dos diferentes colectivos sectoriades ou que teñen que ver ca base económica, ca base comercial, ca base hosteleras, que teñen, pois tamén, ou digo así, pois a especie de obrigación de participar e de facer propostas. Participar e facer propostas, obviamente, con sentidiño, como soe dicirse, para que entre todos poidamos facer de Santiago de Compostela, pois un lugar mellor, primeiro para vivir os que aquí vivimos, pero tamén un lugar mellor para visitar, para o peregrino, para o turista, para todas aquelas personas que queren vir a coñecernos, queren vir a disfrutar da nosa cultura, do noso patrimonio, da nosa gastronomía, a todos aqueles que queren, das nosas actividades culturais. E o que temos que facer é ir creando, tendo ferramentas que permitan transformar pois os retos que se abren en oportunidades, e para ir planificando con tempo, con sentidiño e con anticipación, pois algo que, como se dixen antes, todos desexamos, e é que non só veñan moitos, moitísimos peregrinos, moitísimos turistas no ano 21, senón que veñan tamén antes e que veñan tamén despois. E iso un pouco pois é o que todos pretendemos. E antes xa de despedirme, tamén quero disculpar a non presencia en este foro tanto da comisaria do Xacobeo Cecilia como da directora xeral de turismo de Nava Castro, que por motivos diferentes non poden acudir hoxe ou non poden estar hoxe connosco, pero que tamén me encargaron que vos transmitise un saludo a todos vos. Moitas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Escoitábamos o conselleiro Román Rodríguez falar do Xacobeo 2021 como unha gran oportunidade de proxección internacional e tamén un escaparate para amosar o mellor que ten Galicia, que é moito. Está claro que este Xacobeo está chamado a ser o mellor da historia, e conseguilo non é un reto doado porque son moitos os factores en xogo. O éxito dese ano santo debe ser un éxito de todos os galegos, de toda a sociedade na súa implicación, e algo no que está a traballar e moito xa a Xunta. Non se trata só de atraer peregrinos e visitantes, senón de facer que a súa experiencia sexa unha experiencia única, tanto dende o percorrido en sido camiño ata a hospitalidade ou chegar a súa meta, a capital de Galicia. Nesas distintas ópticas alrededor do Xacobeo imos afondar nesta mesa de debate. E temos representación, digamos, de todas as patas que interveñen no futuro éxito do Xacobeo, non? Falamos de peregrinación e religión co deán da Catedral de Santiago, con don Segundo Pérez. Falaremos tamén de turismo co presidente do clúster de turismo de Galicia, con Cesario González Pardal, que se ausentará, por certo, un sintres para atender a outros compañeros da prensa. Falaremos tamén con Ana Isabel Vázquez, de Cultura, tamén unha pata moi importante, a presidenta da Fundación Gaiás, e falaremos de Comercio, con José Ángel Blanco, o xerente de Compostela Monumental. Quero agradecer, en primeiro lugar, ao Correo Galego, pois, esta participación neste foro, que xa participei en outras ocasións, e, por suposto, tamén eu quero deixar constancia da animación que supón e da forza que supón para todos nós o tema do Xacobeo 21 deste ano santo de 2021, que realmente pois as distintas institucións pois acollen con entusiasmo. Sin embargo, a miña función aquí sería decir que realmente existe o Xacobeo, existe esta gran movida que hai en todo España, en todo Europa e incluso fora, porque hai unha meta deste camiño que é o sepulcro do apóstolo Santiago. Este sepulcro do apóstolo Santiago, do que acabamos de publicar unha obra póstuma de don Alejandro Barral, donde se estudian os distintos aspectos da verdad do feito do sepulcro como punto de referencia para
o que significa o camiño, o que significa a meta, o que significa, pois, todo o que está constituído baixo o signo da peregrinación ao sepulcro dun apóstol. Ben, así como desde a Xunta de Galicia xa se fixo unha comisión, xa se está traballando, se convoca aos distintos sectores, tamén na diócese e na catedral tamén xa hai constituída unha comisión do Ano Santo, que precisamente mañá temos a segunda reunión. De forma que esta comisión do Ano Santo, pois, quixo centrarse ou quere centrarse en tres aspectos, que me parece que son, pois, aqueles que sosteñen esta dimensión espiritual do camiño, que é, desde logo, irrenunciable. Eu, neste sentido, últimamente, que participei en algún foro e participei en alguna conferencia, alégrame que as asociacións do camiño, algunhas delas, pois, moitas veces, non críticas, pero sí sin entusiasmo pola dimensión espiritual do camiño, pola catedral como meta, etc., sí, sin embargo, parece que de cara ao 21 renovaron ou renovan o seu interés polo fenómeno relixioso como fundamento estruturador do que é a peregrinación. Como digo, nosotros, a diócese e a catedral ten como tres facetas: a dimensión cultural, a dimensión cultural e a dimensión pastoral propiamente dita. A dimensión cultural refírese a unha atención, a unha acollida de calidad humana e espiritual aos peregrinos. Entonces, en este sentido, pois o Centro Internacional de Acollida aos Peregrinos, pois ten toda unha serie de actividades que se realizan, que me parece que están respondendo e responden perfectamente ao que era unha aspiración, que non a inventamos nós, senón que ven de atrás, que era que houbera como unha casa do peregrino en Santiago, donde se lles puideran acoller en distintas lenguas, se lles puidera buscar espacios para poder compartir, etc. Iso estáse levando a cabo de tal maneira que hai como unha especie de seminarios, de locales, donde hai generalmente un sacerdote e un par de voluntarios que acollen, pois, en lenguas aos peregrinos que veñen. Cal é a cousa que agradecen moito? Cal é a actitud fundamental aí? Pois é que a todo mundo agradece ser escoitado na súa propia lingua. E ser escoitado e ser acollido, e iso, pois, como digo, hai en diversas linguas. Hai, por exemplo, pois, en alemán, en holandés, en francés, en inglés, en polaco, non sei se é unha máis. Bueno, entonces aí, eu creo que iso foi unha opción que xa leva tres anos ou así, que foi en crecemento. E iso complementase coas misas e coa acollida e coas confesións nas lenguas. Este tema era un tema que se facía na catedral, e, polo tanto, en cada lengua, nas capillas asignadas, generalmente en horario de mañá cedo, e logo tamén con os sacerdotes que celebraban a misa, pois teñen as confesións. Ahora, como a causa das obras, eso houve que cambiálo, pero eu creo que veu moi ben, por unha razón, porque entonces as misas, tanto a misa do peregrino, que as 12 que se celebran os franciscanos, como as misas en idiomas que se celebran en outras iglesias que se recuperaron da cidade, iglesias que a mí me daba pena, porque preguntaba a xente que estaban cerradas, que non se usaban, etc. E así, por exemplo, pois, aquí na capilla de Carretas era a misa en inglés, na iglesia de San Frutuoso, a misa en francés, e logo as outras todas na iglesia de San Félix de Solovio, que precisamente estaba ben o lousado, ben eso, pero había obras interiores que realizar e que se están realizando neste momento para poder, para Pascua ou así, poder comenzar aí nesta iglesia a misa desde as 8 da mañá, que empezan os alemáns, pois ao longo do día. Logo, as que son celebracións
propiamente diocesanas, como pois a misa crismal, a mesma novena do apóstolo, etc., vanse a celebrar en San Martín Pinario. En San Martín Pinario, algúns dín, é porque non se trasladou ali simplemente o culto, etc., porque non temos boa experiencia das escaleiras de San Martín Pinario. Ali xa algunha vez que houve celebracións, cada vez que houve, sempre houve algún incidente, porque, claro, son moi pendientes, ou son baixas, etc. Entonces queda para esas celebracións de tipo diocesano, que, bueno, que durante todo este ano, pues, será así, ten que ser así. O mismo, pues, tamén, en idiomas, as confesións serán nestos sitios. E logo, a iglesia, o de mediodía, a misa de mediodía dos peregrinos, en San Francisco, pois, de momento, perdense ali, porque, claro, o número é pequeno, pero máis ou menos é o que había na catedral nestos meses. Ben, iso polo que respeta ese aspecto do culto dun servicio cercano e de calidad aos peregrinos. Polo que respeta a dimensión cultural, claro, aí son moitísimas as actividades que temos previstas, unhas en colaboración pois coa Xunta de Galicia e con outras institucións, e outras pois son pois especificamente nosas. Por exemplo, pois corresponde este ano o encontro de sacerdotes e religiosos e religiosas e delegados que están no Camiño de Santiago. Son un número bastante considerable e que, bueno, que será nese período. O mismo teremos unhas xornadas de teoloxía sobre o ecumenismo, sobre a misión, etc., que xa tivemos o ano pasado. Se sería, pois, outra actividade, eso. Tamén tenemos, cada ano temos un congreso de acollida ao peregrino, que este ano será no mes de novembro, titularase Os xóvenes e o Camiño de Santiago, el caminou con ellos. Toca tamén a principios do ano siguiente, a principios de 2020, pois o encontro mundial das confradías e asociacións do Camiño de Santiago, vamos, da confradía do Apóstolo Santiago, etc. Ben, xunta isto, outra dimensión que hai desde o punto de vista cultural, está o tema de que no 20 é o ano en que Gelmírez é arzobispo de Santiago, é que a sede pasa de ser a diócesis de Iria e Compostela, pasa a ser o arzobispado de Santiago, como chega hasta hoxe, non? Entón, tamén, eu creo que dentro do que decía o conselleiro, é das actividades que non deben ser simplemente encaixadas neste ano, neste acontecemento, sino que deben de ter outro espacio, e que non debemos quedarnos simplemente en organizar as cousas, as peregrinacións, os encontros na catedral, etc., para o ano santo, senón que aí hai unha dimensión de tipo cultural, como está o tema tamén de que temos aí previsto unha serie de conferencias, e incluso se fora posible de algo máis, que sería de ir a Compostela, é dicir, o tema da vinculación dos lugares xacobeos con Santiago. Eu creo que é un tema importante, e que eu alegro-me que o digan, a ver se despois se fai, porque eu sempre, desde que son de An, cando fixen as visitas de cortesía correspondientes, tanto ao presidente da Xunta como aos alcaldes que había, por aí está Pugalle, recordará, eu sempre lles dixen que un tema que hai que recuperar é o tema dos lugares xacobeos na cidade, porque é maneira, bueno, xa o dixo o conselleiro, creo que moi ben, entón, a ver se realmente os espazos xacobeos que hai na cidade e nos alrededores recobran ese sentido que tiveron nun principio, e que penso que axudan moito a facer desta ciudad unha ciudad santa, porque é, non? Unha ciudad santa que é. E iso habría que añadirlle, ou engadirlle, pois a atención dos peregrinos no camiño, que nosotros facemos en varios sitios, por exemplo, no Monte do Gozo, no Milladoiro, en Francos, donde se acolle aos peregrinos, se lles
señalan pois, o que lles falta, donde teñen as misas, donde teñen, donde, o que poden visitar, etc. etc. Por que? Porque realmente nestes últimos anos pasamos de non ter voluntarios a, en este momento, hai máis de 600 voluntarios que se formaron nos cursos que temos nosoutros de formación e que se formaron aí, e que agora pasanos unha cousa, e que son excesivos porque non nos podemos asumir todos na oficina do peregrino, sino que teñen que hai que facelo en outros lugares. En eso, pois hai albergues que os piden e que desean que poidan participar, etc. Ben, eu penso que ese sería o aspecto así cultural, etc. Logo hai un tema que é o tema pastoral, propiamente, que se trata non só de involucrar a ciudad, sino a diócesis. Este é a diócesis de Santiago, a Iglesia de Santiago, pero eso ten que facerse en vinculación e tamén coas outras diócesis, non só de España, senón do mundo, e de feito, dentro de moi pouco, para o mes de novembro, vai haber un encontro dos presidentes das conferencias episcopales de Europa para tomar conciencia deste asunto. Eu, vamos, non teño así cousas especiales máis que decirlles, senón que me parece que estamos nun momento donde o tema da peregrinación non perdeu o seu sentido, nin perdeu a súa razón, senón que, ao contrario, hai xente, moita xente, que sigue tendo unha motivación religiosa para peregrinar. Tamén hai que decilo, máis de estranxeiros que de españoles, pero que teñen esa vertiente. E hai un, simplemente por non alargarme, non cansalos, hai un feito que a mí me parece importante, é que todos os anos, hai 4 ou 5 persoas adultas que se convirten, ese é o milagro do apóstolo actualmente, que se convirten á fé católica. Por exemplo, o próximo 28 teñeu o bautizo, a confirmación e primeira comunión dunha japonesa. Unha japonesa que fixo 2 veces o camiño, e entonces a primeira vez que fixo o camiño, debeulle pedir a un confesor que se quería bautizar. Pero o confesor dixo, mire, ten que ter uste catequesis, ten que ter uste alguén que a apoie, etc. etc. Bueno, pois esta muller foise para volveu para lá, está nunha universidade ali. Está ali nunha universidade e resulta que ali nesa universidade había unha muller española, unha teresiana. E esta muller, pois, deulle o catecismo da Iglesia Católica, que seguro que o sabe mellor que a min. Entonces resulta que esta muller, pois, novamente quiso volver, ten todos os papeles, todos os informes. Entonces, pero é un fenómeno, é un goteo constante de persoas que desean pasar á fé católica, vir á fé católica. E xa non digamos de outras persoas, por exemplo, prejubilados ou jubilados, profesores de universidade, xente de tal que recupera a súa fé, e que precisamente ven, eu comento e tal, cando se trata de xente de estranxeiros, generalmente pasamos a min, pero cando non, pois é algún dos voluntarios ou algún dos traballadores, realmente é unha experiencia moi, moi positiva, e que é o que dá sentido, é razón última, en definitiva, pois a peregrinación, o cual non quere decir que todas as outras opcións que ustedes representan e todos os servicios que se fan, etc., non señan útiles, non señan necesarios, pero eu penso que non se debe de perder, e non é por traballar para mí, ni moito menos, de perder esa dimensión. Moitas gracias. Para nos é un placer tamén compartir mesa pois, con entidades tan importantes pois, para Santiago, para o Xacobeo, pois, como é o de Anda Catedral, tamén co presidente do clúster de turismo e, por suposto, tamén con o xerente de Compostela Monumental, porque con algúns deles xa tivemos a oportunidade de colaborar en diferentes proxectos. Para nos tamén é importante facer entender o papel que pode xogar a Cidade da Cultura como atractivo, como un tractor de, precisamente de turismo de cara o Xacobeo 21, en xeral, inda que non se xa só hacia o Xacobeo, pero sí orientado pois, a proporcionar a cidade pois, máis oferta cultural. Non?
Pero para poder explicar precisamente este papel que xoga a Cidade da Cultura, creemos convinte pois trasladar unha imaxen actualizada do que é hoxe en día a Cidade da Cultura, fora e lonxe desos clichés, dos tópicos ou ideas obsoletas, non, que rodearon a cidade. Quizáis nos últimos 5 anos ese cambio foi máis impresionante ou de alguna forma ou aqueles que viñeron nos primeiros anos notan afortunadamente unha gran diferenza. Está de certo que a Cidade da Cultura empezou a constituirse en época de bonanza, cando o proxecto internacional, cando se empezou a construir, pero logo chegaron tempos moi complicados, ¿no? Tempos complicados nos que foron necesarios tomar medidas valentes, medidas para transformar a superficie, para transformar o proxecto pois nunha realidade, na realidade que temos hoxe en día. E podemos decir, creo que con humildade, que a Cidade da Cultura superou esos anos de extraordinarias dificultades e que hoxe en día temos unha realidade consolidada, que nos permitiu, pois, por exemplo, con este vídeo presentarnos en Fitur en diferentes ocasións e recentemente e mostrar un gran complexo para a cultura, para os cidadáns, para os compostelanos, pero en xeral para toda Galicia, que pode aportar moito a este Xacobeo, que porta moito á cidade e ao turismo. Dende logo falamos agora dunha nova cidade, un complexo moi diferente daquel ano 1999, non? Onde saliu ese concurso internacional co que se ideou un pouco ese complexo. O Segallás pode considerarse un espacio adicado á cultura, pero tamén onde comparte protagonismo co emprendemento, aqueles proxectos que chegan pois da man de pequenos emprendedores, que a veces simplemente unha idea da que comanda un pouco da Fundación e da Cidade da Cultura, conseguimos que esas ideas se vayan convertindo pouco a pouco en proxectos empresariais, en proxectos culturais e en proxectos, sobre todo, productivos. Proxectos que aportan beneficios á cidadanía, que aportan beneficios ao sector cultural e tamén pois, a esas persoas que están intentando sair adiante cunha pequena idea. Pero tamén compartimos protagonismo, como se ve no vídeo, ca tecnoloxía. O edificio onde está a propia Fundación comparte tamén espazo con Amtega. Amtega é a Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia e da man de Amtega veñen moitas empresas con moitos proxectos punteiros e tecnolóxicos, o cal a Cidade da Cultura e cultura, emprendemento e tamén tecnoloxía hoxe en día. Entón, desde ese primeiro momento podemos decir que o Gallás naceu con unha vocación de reforzar o atractivo turístico de Galicia e sempre facelo dende unha óptica contemporánea, non? Iso é bastante evidente. E pese a todos os cambios que aconteceron nos últimos anos, somos conscientes un pouco que desde o Gallás, desde ese pequeno monte que está cerca de Santiago, formamos parte tamén desa oferta turística para Santiago de Compostela. Unha cidade na que atrae cada vez máis visitantes, como falamos, peregrinos, diferentes visitantes que van en aumento, que, como ben decía o conselleiro, o número de visitantes, de peregrinos, ano a ano, aumenta dramáticamente. E a Cidade da Cultura precisamente pues, está aí para apoiar, para de alguna forma, e logo matizaremos, diversificar a oferta existente. Por tanto, é un recurso turístico estratégico para Santiago de Compostela, pois o Xacobeo é un importante para Galicia, pero como tamén se dixo, para o corazón de Galicia que vai a ser Santiago, non? E nese punto, pois, para Santiago de Compostela, a Cidade da Cultura aporta un recurso moi importante e ofrece unha alternativa contemporánea, non? Sobre todo para unha cidade que o seu principal atractivo reside nesa experiencia histórica, nese patrimonio histórico que tan valioso que ten esta cidade, pero que ten moitos máis aspectos, como tamén se mencionou antes, non? E dese prisma contemporáneo, pois a Cidade da Cultura é un punto importante. Desde logo, a ninguén creo que se lle escapa que a Cidade da Cultura, desde o punto de vista arquitectónico, é un referente único en Galicia e no norte de España. Non temos unha construcción semellante que poida competir nese sentido. Entón, é un referente único para Santiago, dende logo, pero tamén para Galicia e para o resto de España, que están aproveitando cada vez máis visitantes e tamén empresas que utilizan as nosas instalacións pois, para facer diferentes eventos. Tamén temos que resaltar que este complexo parte, como decíamos ao principio, dun concurso internacional, onde se presentaron os mellores proxectos dos mellores arquitectos do mundo, e que algúns incluso podemos, temos as súas maquetas, e cando facemos un percorrido polo que é a historia do complexo, pois mostramos tamén esas ideas, non? E que houve un xurado internacional que lexía este proxecto, que é o proxecto de Peter Eisman.
Ahora sí, a Cidade da Cultura, desde eses inicios, desde ese concurso internacional, tivo que redimensionarse, non? Adaptarse a unha realidade, adaptarse a unhas circunstancias que todos coñecemos e vivimos, e, por suposto, aplicar un modelo sustentable de xestión baseado en principios de optimización, optimización de recursos, optimización dos nosos espazos, por suposto, e unha contención do gasto que logramos. E a día de hoxe podemos falar dun complexo que ten 4 edificios absolutamente terminados e ocupados con moita actividade, como é o Museo Centro Gallás, como é a Biblioteca e Arquivo de Galicia, o Centro de Emprendemento, onde encontramos a centos de emprendedores día a día loitando pola súa idea, polo seu proxecto, aos que nos lle proporcionamos formación, tutorización, axuda, incluso visibilidade dos seus proxectos, e tamén o edificio CIN, que salía o edificio cultural e de innovación, non? No que está a sede da propia Fundación Cidade da Cultura, e no que está tamén Amtega e moitos recursos tecnolóxicos a través dos cales se canalizan proxectos innovadores desde o punto de vista digital. Pero tamén hai un edificio que supoño que saberán porque se comunicou pois, recentemente, fai cuestión de meses, nesa construcción a medio facer parte do que iba a ser o edificio de teatro, pois vaise a facer o edificio Fontán. E agora quería explicar un pouco ese edificio que, inda que xa se deu a coñecer nos medios, pois explicar un pouco en que consiste. Precisamente este edificio vai a ser un vínculo importante da Cidade da Cultura co Xacobeo, xa que está previsto que sexa sede dun centro de estudio do patrimonio e tamén do Camiño de Santiago. A parte de ser sede tamén para as 3 universidades que van a compartir recursos, van a compartir tamén un centro pioneiro de investigación para estas 3 universidades. Este se ten anunciado, este edificio estará rematado a finais do ano 2020 e no ano 2021 para o Xacobeo pois estará en pleno funcionamento para a universidade con este centro de investigación. Ademais, o porqué se sitúa este edificio, se fai na Cidade da Cultura e non se fai noutra ubicación, pois porque supón para a Xunta de Galicia e para os galegos pois un aforro de preto de 15 millóns de euros das arcas públicas ao non ter que adquirir unha propiedade nova, un terreno novo e aproveitamos unha estructura que xa está medio construída, que é o Teatro da Ópera, esa que poden recordar no centro, e tiramos ademais de partidas e recursos xa existentes. Falamos de recursos tecnolóxicos, de fibra óptica, de iluminación, de todos os recursos que comparten o resto de edificios que van a ser tamén compartidos por este, que xa existen e, portanto, non hai que dotalos novamente. Do mesmo xeito, o edificio Fontán acabará tamén con ese impacto que os que coñecen a Cidade da Cultura significaba, ese impacto negativo de ter un gran socavón no medio e unha obra a medio facer en defai uns anos. Entón, podemos decir que para o ano 20 e xa ano 21 teremos o complexo da Cidade da Cultura totalmente rematado. O Fontán será logo entón o resultado dunha necesidade a de dotar as 3 universidades deses servicios que son importantes, de dotar tamén dun novo sistema de investigación compartido polas 3 universidades e ademais investigación pioneira, como xa mencionábamos, e dunha parte ademais de aproveitar un recurso xa existentes en Santiago, na propia Cidade da Cultura, non? E ese vai a ser un punto importante tamén na Cidade da Cultura para atraer o turismo e, sobre todo, tamén esa parte de rematar o que nos faltaba en esa parte central da cidade. Pero a Cidade da Cultura tamén son espazos verdes. E os espazos verdes cambiaron tamén moito a imaxe que hai da Cidade da Cultura e cambiaron moito a imaxe dos cidadáns respecto á Cidade da Cultura porque a aproveitan máis. Ahora mesmo falamos de preto de 50 hectáreas que xa ten a Cidade da Cultura a disposición da cidadanía, dos visitantes, e que se despregan nel unha grande oferta de actividade cultural e medioambiental que tamén ofrecemos. Os espazos verdes son o Xardín Literario, o Bosque de Galicia, que coñecemos, que é o gran pulmón verde un pouco de Santiago, pero de Galicia, con milleiros de plantacións de árbores autóctonas, que vai a convertir quizáis o Bosque de Galicia no bosque autóctono máis importante que temos agora mesmo, o Parque da Balea, o Parque do Lago. En esta primavera vamos a poñer en marcha tamén o Xardín do Teatro.
E tamén quixera pararme neste apartado no Xardín do Teatro porque é algo que esperamos que a finais de marzo podamos xa presentar aos cidadáns, que vai tamén a dar outra visibilidade e outra imaxen a un oco dos existentes do edificio non construído que era o edificio do teatro, non? Un xa se converteu un dos ocos do outro edificio nun xardín, xardín literario, onde podemos disfrutar de diferentes árbores, ademais acompañados de frases de diferentes autores galegos, e neste caso convertimos pois un espazo de case 12.000 metros cuadrados nun xardín botánico, no que podemos atopar pois máis dun cento de árbores de 30 especies diferentes, de diferentes partes do mundo, sobre todo de clima atlántico, non, que nos conectan tamén ca colectividade, cos galegos noutros continentes, en outros países, pero tamén no que podemos atopar pois máis de 4.000 plantas entre aromáticas, acuáticas, rubideiras, o sea, un gran espacio verde para o disfrute da cidadanía, pero compartido tamén cun pequeno auditorio ao aire libre para aproximadamente 400 plazas para poder ter actividade cultural cando o tempo así nos deixe e tamén espazos para compartir coa cidadanía, cos xoves, para practicar deportes urbanos, non? Como son escalada, o skate, o patinaxe ou tamén o parkour, que son actividades cada vez máis de moda nas cidades. Por tanto, son espazos verdes que seguen a aumentar, que dan valor tamén medioambiental ao gran complexo e que supón tamén unha forma de que un turismo que cada vez busca tamén formas de relaxarse ou de disfrutar da natureza, pois teña a súa capacidade. A actividade na Cidade da Cultura, pois vimos tamén no vídeo, non? Traballamos agora mesmo máis de 600 persoas entre todos os que estamos, entre os diferentes edificios na Cidade da Cultura. Estamos organizando máis de 200 actividades culturais o ano e facemos máis de 300 eventos de empresas, de diferentes entidades que den un marco perfecto, un marco contemporáneo e absolutamente diferente para realizar as súas actividades. Tamén acollemos hasta o momento máis de 350 proxectos innovadores que os emprendedores pois presentaron, cos que axudamos a través, como decíamos, da formación, da tutorización, para intentar que esas ideas, esos proxectos se convertan en proxectos empresariais importantes. Xa nos visitan visitantes participantes, non visitantes, senón participantes nestas diferentes actividades culturais e de outro tipo, temos máis deste ano de 170.000 persoas, sen contar os visitantes aos complexos, ao gran complexo, ás zonas naturais, que aí falamos dunha cifra moito, moito máis elevada. Un punto importante para a Cidade da Cultura e para Santiago son as conexións. Creo que xa o mencionou o conselleiro cando estivo antes e de todos coñecidos estos días na prensa que afortunadamente temos xa en marcha a conexión ca autopista AP9. Esta conexión da Cidade da Cultura co eixe principal atlántico que conecta Galicia o norte co sur e incluso con Portugal vai a ser realmente un antes e un despois para a Cidade da Cultura e o está sendo. E os que traballamos ali notamos a diferencia de poder ter esa información, esa notificación na autopista, nese eixe principal, de cal é a saída para a Cidade da Cultura, non? Ata agora, pois, as diferentes persoas, diferentes visitantes ou participantes en eventos que viñan á Cidade da Cultura, pois, queixábanse ao chegar que non sabían exactamente, pois, na autopista que saída deberían de coller, cal era a forma pois, máis fácil de chegar, máis rápida, ou dependendo do tráfico, cal sería máis apropiada. Agora, con esta conexión, pois, hai unha salida directa que conecta tamén, afortunadamente, co centro de Santiago, pero que nos conecta a nos con ese eixe, que vai a ser unha posibilidade de que os visitantes internacionais que máis nos visitan, que lóxicamente por cercanía de Portugal, pois teñan a vía máis sinxela e que todas aquelas persoas que desexen coñecelo ou simplemente participar en, pois, en algunhas das moitas actividades que facemos o teñan cada vez máis simple. Cas liñas de autobuses temos unhas frecuencias que agora co aumento de número de traballadores na Cidade da Cultura pois tamén precisa dun novo percorrido e precisa pois de novas liñas, de novas frecuencias, e estamos en conversas de fai tempo co Concello intentando un pouco limar pois, todos estos aspectos. Algúns avances xa se deron, pero todavía seguimos traballando e creemos
esperemos que en breve podamos conseguir esa maior afluencia de autobuses, non só para os traballadores, que é importante, senón para todos aqueles visitantes de Santiago que recoñezan na propia cidade unha parada concreta, pois, para chegar á Cidade da Cultura nun percorrido que dure pouco e cunha frecuencia para que calquer visitante a Santiago pois teña oferta, poida decidir subir, disfrutar das instalacións ou das exposicións ou de alguna actividade e poder baixar en calquera momento, non? E tamén é importante, creo, nese sentido, pois a conexión peonil. Como ben decía Román, son 25 minutos dende o Centro Histórico ata a Cidade da Cultura, aínda que exista esa barrera un pouco que pois tanto a línea de tren como a, tamén a Avenida de Lugo, non? Que pois, fai unha visión como que está moito máis lonxe, pero que en realidade, por Castrondouro, por Osar, pois temos esa conexión que chegaríamos á Cidade da Cultura en 25 minutos. Pero é algo que temos que entre todos tamén dar a coñecer, temos que favorecer que, bueno, pois que a xente se decida a camiñar, non só a coller autobús, sobre todo cando o tempo non lo permita aquí en Santiago, poder facer ese percorrido, que tamén é un percorrido histórico, que dende a propia Cidade da Cultura poñemos en valor en de fai anos cun roteiros que facemos desde o centro de Santiago, onde llevamos mostrando pois aos nosos visitantes todos aqueles aspectos importantes da cidade ata chegar á Cidade da Cultura que poden ir disfrutando. O sea, que é un roteiro fácil, é un roteiro cercano e ao mesmo tempo un roteiro histórico. Na programación cultural estamos preparando eventos para o Xacobeo. Como decíamos, temos máis de 200 eventos culturais ao ano que facemos dende a Cidade da Cultura, pois exposicións como acabamos de inaugurar e en breve estaremos inaugurando outra moi importante para Galicia, pero son congresos, son concertos, son festivais, son moltísima actividade que cada vez facemos e estamos e en breve presentaremos tamén programación de cara ao Xacobeo 21. Non se nos olvida que somos, creo, que un referente importante na cidade de Santiago xa e que, lóxicamente, creemos que xogamos un papel importante para ofrecer contidos culturales nesa programación do Xacobeo. Xa fomos no seu momento pois conscientes de que o Xacobeo é un punto importante e ofrecemos unha exposición que supoño que recordarán, Camiño a Orixe, na que se falaba precisamente desas orixes da peregrinación a Santiago. Agora estamos acollendo e estamos preparando novos proxectos que se coñecerán tamén na liña de favorecer pois esa visibilidade que temos que dar todos ao Xacobeo e a Santiago. Por tanto, recurso turístico estratégico, como temos comentado en numerosas ocasións, Santiago de Compostela sufre unha situación agora mesmo de conxestión turística no entorno da catedral, non? Comentábamos tamén ao inicio deste foro, hai unha masificación que repercute negativamente e que hai un risco de deterioro pois, do seu patrimonio ou da dificultade da xestión dos visitantes que chegan á cidade e un pouco o que decía tamén o conselleiro, non só unha cidade para visitantes e peregrinos, senón para vivir nela, non? Para os que habitualmente viven e traballan nela. Aí, desde o punto de vista da Cidade da Cultura, somos unha alternativa precisamente para reequilibrar eses fluxos, non? Somos unha oferta que podemos ter para que todos os visitantes a Santiago que veñan polos múltiples motivos que queiran vir teñan unha oferta cultural que eso redunde tamén, pois que é o que tamén o queren creo, o resto de participantes nesta mesa, en que os visitantes se queden máis tempo en Santiago e disfruten da gran oferta que ten o centro histórico, pero de moitos outros aspectos importantes. Somos esa opción contemporánea que a cidade lle pode ver moi ben e que ao turismo temos que quitarlle partido e temos que poder ofrecerlo, non? Santiago moito máis que a catedral e o seu entorno, que é fantástico, pero que temos recursos moi importantes. E, sobre todo, temos a posibilidade de desestacionalizar, non é un casalla palabra, non? Utilizar os nosos recursos para que non sexa só un período moi concreto o ano no que pois hai quizás máis visitantes e máis turistas, senón conseguir que os visitantes a Santiago por diferentes motivos pois teñan oferta. No caso da Cidade da Cultura, cada vez acollemos máis congresos, máis eventos de fora que non se fan precisamente na época de verán, senón que se fan ao longo do ano e que permiten precisamente que a cidade siga recibindo visitantes que acuden a estos eventos ou acuden a estos congresos. Así que somos un recurso estratégico, a Cidade da Cultura é un recurso estratégico para a Cidade de Santiago, a Cidade da Cultura pode aportar pois precisamente para esta cidade unha oferta cultural diferente desde o punto de vista da óptica contemporánea e estamos dispostos a traballar con todas as entidades públicas e privadas, que isto é un traballo de todos, para precisamente que esta oferta se cumpla e que esta oferta pois chegue a todos os cidadáns o antes posible. Moitísimas grazas. Pois, moi bons días,
Moitas gracias pola invitación a estar aquí a nosa entidade. Bueno, cando estamos a deseñar a estrategia de turismo de Galicia, que ia articular o desenvolvemento do noso sector ata o ano 2020, un dos aspectos que máis importancia cobrou en todas as mesas e informes presentados foi a sustentabilidade do destino como obxectivo transversal que se establecía como fío condutor na construción das liñas estratégicas que se deseñaron na propia estrategia do Plan de Turismo do 2017-2020. Nesta folla de ruta, ademais, había unha especial mención ao Camiño de Santiago como elemento dinamizador do turismo no noso país dentro da primeira liña da estrategia, onde se recollía a importancia de paisaxes e dos recursos naturais como elementos fundamentais a conservar, xuntos cos nosos valores diferenciais e a mobilidade turística como un dos grandes retos que debía afrontar o turismo de Galicia nestes próximos anos. Se nos fixamos ben, todos estes elementos que citei, paisaxes, valores e mobilidade, están presentes no Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago é unha paisaxe e recursos naturais que temos que, de unha forma, manter para as xeracións futuras. Son valores como a espiritualidade ou a hospitalidade e tamén a mobilidade como ese vertebrador que a través dos seus diferentes itinerarios teñen que manterse. Pero ademais o Camiño de Santiago é o noso millor embaixador no exterior e porta de entrada para que moitos viaxeros coñezan por primeira vez Galicia. Os Camiños de Santiago, todos eles, son elementos dinamizadores da nosa economía, do turismo e da nosa forma de ser galegos, porque o Camiño nos fixo hospitalarios e acolledores do viaxeiro, nos fixo anfitrións e esa esencia é a que non debemos de perder. O Camiño tamén pon sobre a mesa grandes retos, o de garantir a súa conservación como patrimonio da humanidade, que xa é, e o de manter o seu espírito, pero tamén o de dar servicios aos peregrinos do século XXI, atopando como equilibrio entre a experiencia do Camiño e o turista. O Camiño, para nós, é un exemplo de sustentabilidade, e agora, coa vista posta no Xacobeo do 2021, temos por diante o gran reto de acometer un profundo proceso de transformación do noso modelo turístico, apostando por seguir fortalecendo a internacionalización da nosa oferta turística. Internacionalización que, como antes decía ben o conselleiro, no sector turístico e no sector do Camiño de Santiago representa xa máis do 70% dos peregrinos que veñen a Santiago son internacionais. As accións que se establecían na estrategia do 2021 para o Camiño de Santiago era potenciar todos os camiños poñendo especial énfase no remate da delimitación dos mesmos, dotarse de albergues o Camiño de Inverno e a variante costeira do Camiño Portugués. Ademais, incidirase na mesma medida do posible da recuperación das rutas marítimas e, por outra banda, millorase a sinalización do Camiño Inglés. A realización de investimentos na rede pública de albergues, tanto na nova construcción como a remodelación, prestando atención especial á eficiencia enerxética e accesibilidade. Impulso da mellora da contorna do Monte Gallás, gracias ao plan de actuación deseñado para tal fin. Mellora da seguridade varias dos peregrinos, poñendo especial interés na súa señalización accesible. Creación de novas áreas de descanso con agua potable. Impulso das accións formativas relacionadas co Camiño de Santiago postas en marchas pola Escola de Turismo Itinerante de Turismo de Galicia. Creación dun sello de calidade que certifique aquelas empresas que operan no Camiño e que cumple os estándares precisados de cara a unha óptima obtención ao servicio do peregrino. Deseño de accións dirixidas a aumentar a estancia post-Camiño dos peregrinos, establecendo vínculos con outros elementos diferenciadores da dosa comunidade. Estudarase a implantación dun bono de acollida ao peregrino en balnearios galegos. Aqueles peregrinos estanxeiros que reciban a Compostela terán acceso a Galicia Rail Pass, con descontos especiais, ou de outra forma gratuita. Sería preciso realizar tamén accións de promoción en orixen. Implantación dun programa de apertura de iglesias e monumentos do Camiño. Actuacións preparatorias
do Xacobeo 2021, como se están realizando, como é o caso da convocatoria tamén dun concurso internacional para a elección dun logotipo do Xacobeo ou mellora do xa existente. Pulo o plan de promoción do Camiño de Santiago, co obxectivo de posicionar a Galicia internacionalmente gracias á marca Galicia o Bo Camiño. Integración da cultura xacobea é un dos valores no ámbito escolar. Creación dun órgano asesor do Camiño integrado polas asociacións do Camiño. Continuidade dos anos temáticos, adicado cada ano a un camiño concreto e dos premios Camiños de Santiago con 4 categorías: concellos, asociacións de Camiño de Santiago, PEMES e investigación. A sostenibilidade como factor de crecemento, por un lado, os viaxeiros cada vez están máis concienciados co ecoturismo e co sostenibilidade. Son sensibles a estes conceptos e buscan experiencias que fuxen dos destinos moi saturados, polo que é necesario ter en conta a capacidade de carga de cada un dos destinos e os momentos de saturación, desviando fluxos e favorecendo a que se coñeza a contorna. Arredores a Santiago, como ben decía antes Ana, a cidade da cultura sería un bo exemplo. A viaxe pasou de ser un luxo a un produto esencial, accesible para todo o mundo. Segue medrando o número de turistas. A OMT calcula que serán 2.000 millóns no ano 2027. España é destino turístico que segue medrando en turismo estranxeiro, máis de 82 millóns o ano pasado. O turismo é capaz de crear e xerar riqueza e fixar población, e así debe ser percibido pola población local como elemento xenerador de riqueza, importancia da turismofolia, equilibrio e, sobre todo, población, residentes e foránea, sostenibilidade social, como elemento que, ademais de enriquecer, xa que xera un intercambio de cultura, costumes. Para o sector turístico é fundamental que se poña en valor que o turismo é perfectamente compatible coa realidade local e o tecido empresarial existente, non só entre a población local, senón de cara ao propio visitante, xa que o viaxeiro é cada vez máis consciente de que este tipo de percepcións que influyen na súa toma de decisións á hora de elixir o destino. Por todo isto, a sostenibilidade é un elemento que debe axudarnos a ser máis competitivos. Invertir en sostenibilidade e invertir en rentabilidade en un destino turístico de futuro a medio e longo plazo, conservando as nosas señas de identidade. Por tanto, e por todo elo, o ano santo compostelano, o ano 2021, vai a ser un antes e un despois, como ben decía o noso conselleiro. De todas formas, preocúpanos moito ese día despois. Todo o que se faga nestos dous anos antes da apertura da Porta Santa é o que vai a marcar o destino turístico de Galicia. Desde logo que estánse tomando boa nota de todas estas intencións que se plasmaron no Plan Turístico Galicia 2017-2020 que se realizou por parte do Clúster de Turismo de Galicia, a logística, desde logo buscar un maior consenso entre todas as organizacións que van influir no desenrolo deste ano santo, pode facer, desde logo estánse sentando as bases para que sea un éxito e que sea un antes e un despois no sector turístico galego. Moitas gracias. Dar las gracias al Grupo Correo Gallego por haber pensado en Compostela Monumental para formar parte de este foro. Y, en segundo, pues agradecerles a ustedes la presencia de este acto y el que les podamos exponer nuestro punto de vista, como los de casa, porque somos los de casa, el barrio más chulo de la ciudad, el casco histórico, pues los retos que supuestamente tiene que conseguir el año santo 2021 para revitalizar el casco histórico, o como a mí me gusta más llamarle, la zona monumental, porque cascos históricos hay muchos, pero zona monumental muy poquitas, y la nuestra es de primer nivel. El reto está muy claro y yo creo que cada uno de los santiagueses o de los presentes aquí en esta sala lo tiene. Pero desde mi punto de vista es la suma de varios retos, ¿no? Y los he dividido en 4, que en realidad son 3, pero que el último de ellos, como luego verán, es quizás el más importante y del que, por desgracia, en los últimos años, y no vamos a hablar de los 4, sino que incluso podemos ir un poquito más atrás,
hemos carecido, ¿no? El reto, bueno, pues yo lo divido en reto económico el primero, y luego lo iré desglosando, pero principalmente porque hay que potenciar el comercio y la actividad empresarial de la zona, algo que parece de perogrullo, pero que al final, yo no sé por qué, pues hay gente empeñada en que esto no sea así y se ponen trabas absolutamente para todo, ¿no? ¿Y esto por qué? Porque hay que garantizar la viabilidad y la sostenibilidad de la actividad comercial y empresarial en el casco histórico, y ya no digo la vecinal, porque si no hay comercio, los vecinos tampoco se sienten muy atraídos por seguir viviendo en la zona monumental, porque claro, si no hay servicios, pues no puedes tener un nivel de vida más o menos normal como se pueda llevar a cabo en cualquier otra zona de la ciudad, ¿no? Luego desgloso, si me dais tiempo, lo que es los aspectos en los que consideramos que hay que actuar para que de alguna manera cumplamos el reto económico. Luego está el reto turístico, que aquí tenemos dos entidades que están haciendo una gran labor, ¿no? Pero el reto turístico realmente que tiene Santiago de Compostela de cara a este año 2021 es el de consolidar la ciudad como destino turístico de primer nivel, y no solo cada 5, 7 o 11 años, sino los 365 días del año. Ese es el reto, porque de nada nos sirve leer lo que leemos habitualmente en prensa o de los gabinetes de prensa de determinados ayuntamientos, que en Santiago hay una saturación de turistas. Bueno, muchos de los que estáis aquí vivís en el casco histórico y sabéis que desde octubre hasta aproximadamente abril-mayo, cuatro gatos. Y esa es la cruda realidad, es decir, desestacionalizar. Está clarísimo, pero claro, luego lo veremos también. Primero nos lo tenemos que creer, es decir, de nada nos sirve que el que nos gobierne eche a los turistas o ponga una pancarta: no sois bienvenidos, no os queremos, porque es que nos saturáis la vida. Me gustaría que le preguntaran a todos los comerciantes del casco histórico, de la zona monumental de Santiago, cómo lo están pasando, si realmente notan el agobio de los turistas. Benditos fueran los turistas que viniesen a comprar y que nos agobiasen. No es así. Hay momentos puntuales, pero muy puntuales a lo largo del año, que ya todos sabemos, en los que en un momento del día hay unas zonas en las que efectivamente sí que hay una aglomeración de turistas, pero el resto del año no es así. Y luego el reto cultural, ¿no?, que por desgracia se ha perdido. El reto está muy claro. Tenemos que volver a ser un referente a nivel nacional e internacional, porque, bueno, determinado tipo de políticas culturales, sectarias y minoritarias, pues no nos conducen a ser esa gran capital cultural europea que pretendemos, ¿no? Y además, teniendo el prestigio que tenemos ganado de hace años y un posicionamiento muy bueno para que se pueda atraer este tipo de turismo, porque Santiago de Compostela es referente, tiene buen nombre y de momento sigue cayendo bien, ¿no? Yo creo que, y lo sabrá mejor Cesario en los estudios que hacen, que el grado de satisfacción de los turistas que vienen a Santiago de Compostela es grande, ¿no?, y que podría ser todavía mayor si aún encima la expectativa de lo que espera encontrarse, pues es todavía mejor, ¿no? Y lo que os decía anteriormente, de esos tres retos que, sumados con el que os voy a decir, deberían ser los retos que nos tendríamos que fijar para que se revitalizase el casco histórico de Santiago, la zona monumental, es el de ciudad. Es decir, nos falta un liderazgo y un proyecto que sea ejemplar. Es decir, que en otros países digan: mira, fíjate lo que están haciendo en Santiago de Compostela, que en un momento determinado sí que hemos sido ese punto de referencia a nivel mundial, y de liderazgo, porque tiene que haber alguien al frente de esta ciudad que de alguna manera pues tenga esa capacidad de generar ilusión, de recuperar proyectos de gran interés y de posicionarnos en el mapa todavía mejor. Por desgracia, eso no lo hemos tenido, ¿no? En el tema económico,
Os decía antes que hay que potenciar lo que es la revitalización del comercio en el casco histórico y de las actividades empresariales. Bueno, eso creo que es de manual, lo tenemos todo muy claro. Lo que os voy a decir no es nada nuevo, son solo aportaciones que entiendo que son de sentido común, pero que en un año 2019 como en el que estamos, pues parece mentira, pero no se cumplen. Es decir, por ejemplo, apuesta, lo tengo aquí apuntado, por el Centro Comercial Abierto Compostela Monumental. Nosotros cumplimos este año 27 años de vida, nacimos muertos, nos siguen matando, pero seguimos ahí, es decir, somos un muerto muy vivo, de momento. ¿Cuál es el problema? Que nunca ha habido un equipo de gobierno local, independientemente del color político, que haya apostado realmente por la actividad comercial y empresarial de la zona vieja. Yo no sé si es porque somos muy poquitos y a la hora de votar no representamos una zona de gran interés para decidir quién es alcalde o quién no, pero esa es la cruda realidad. Es decir, nadie ha apostado. Sí, de boquilla todos hablan de Santiago, del casco histórico, de que hay que apostar por el pequeño comercio, pero luego se toman medidas que impiden el que el pequeño comercio pueda desarrollar su actividad normal como lo podría hacer en cualquier otra zona de la ciudad, ¿no? Por eso creo que es importante apostar por el centro comercial abierto, impulsado en su momento por la Xunta de Galicia, con una gran visión. En Galicia a día de hoy somos 54 centros comerciales abiertos en centros de ciudad y en villas. Y sobre todo porque ya llevamos una experiencia, sabemos todos los errores que hemos cometido, tenemos una marca consolidada, yo creo que en Santiago de Compostela todo el mundo sabe lo que es Compostela Monumental, o le suena por lo menos, y ya no digo fuera de Santiago, en donde tenemos muchísimos reconocimientos, somos la entidad comercial más galardonada de toda España y quizás de Europa, con premios nacionales de comercio y otros premios nacionales por las campañas publicitarias y demás. Y habría que apostar por una marca de compras de Santiago de Compostela enfocada al casco histórico. O sea, toda la política que se pueda llevar a cabo a través de la Xunta de Galicia para potenciar el turismo de compras tiene que venir, en el caso de Santiago de Compostela, apoyándose en una entidad comercial como puede ser la nuestra, ¿no? Sin dejar de lado a otras entidades compañeras del ensanche o del resto de barrios, ¿no? Pero quizás, como somos las dos únicas que estamos funcionando, pues la nuestra, que es la más antigua, y Santiago Centro. Luego, la mejora del desarrollo de la actividad comercial, algo que parece que a día de hoy debería ser normal, pues no lo es. Es decir, tenemos un plan especial del casco histórico que es un auténtico freno para la actividad vecinal y para la actividad empresarial. Es decir, nos ponen todos los días palos en la rueda. Y así es imposible hacer absolutamente algo. Que es imposible. De hecho, para que se hagan ustedes una idea, se han perdido oportunidades de negocio en el casco histórico, locales, que para mí es demencial ver nuestro entorno monumental con locales que llevan cerrados 20 años, 15 años, con un nivel de degradación importantísimo, y que por culpa de decisiones arbitrarias de los que supuestamente dirigen ese plan, pues se pierde la generación de empleos, incluso hasta de 25 puestos de trabajo, e inversiones que son millonarias y que mejorarían el entorno. Es un freno. Les cuento el último caso de un asociado nuestro que ha querido hacer una pequeña reforma en la entrada de su local, dentro del local, ya no hablo fuera, y para poder hacer esa obra colocar un felpudo. Algo tan simple como limpiarte los zapatos cuando entras en el comercio. 8 meses para que te den una licencia de obra menor. Es imposible. Imposible, ya no les digo una licencia de apertura. Nosotros estamos en un edificio ahora que nos ha cedido la Xunta de Galicia, en la galería de arriba, y que hemos tardado para que nos den una licencia de obra menor 2 años. No sé si es porque le caemos mal al alcalde o por qué, pero 2 años. Es decir, alguien que venga apostando su dinero, su patrimonio, que llegue a un acuerdo con el propietario del local y que quiera abrirlo y que se encuentre con todas estas trabas burocráticas, lo condena a la ruina, y eso no se puede consentir. La seguridad del entorno es otro reto,
pero no solo para los comercios, sino también para los ciudadanos que viven en el entorno y para los visitantes, los turistas. Y hay claros ejemplos que a mí me pondrían los pelos de punta y me los ponen, y que los que están aquí presentes pues deberían de trasladar en esas reuniones que tengan con el delegado del Gobierno en Galicia, en esa mesa de seguridad. Porque lo que no es normal es que Santiago de Compostela por la noche no tenga efectivos policiales de carácter local. Es increíble, pero es así. Luego, aparte de la carencia de la policía local, los problemas que tenemos en el número de efectivos de la Policía Nacional, que son unos magníficos profesionales, pero es que no tienen ni medios materiales ni medios humanos. Y ya el acabose, que espero que se solucione de cara al Año Santo, que si usted tiene que llamar al 091 para denunciar un problema en la ciudad de Santiago, le coge el teléfono una persona que está en La Coruña, que no tiene ni idea de, repítame cómo dice, Plaza del Toural, ¿y eso dónde está? Eso, que puede parecer una chorrada, no lo es, porque a lo mejor se pierden 5 minutos que pueden ser decisivos a la hora de trasladar la información a sus compañeros de Santiago para que actúen en un atraco, en un asalto a una vivienda o demás. Hace poco mi presidente fue noticia porque le entraron en el local y, bueno, tuvo la sangre fría. Yo a veces le digo, pero tú estás loco, te pueden denunciar por secuestro, te encerrar dentro al caco. Entonces, claro, ahí la policía, entre que llamó a Coruña y demás, pues tardó 10 minutos cuando está en Rodrigo de Padrón. Y estoy hablando de San Francisco. Es decir, que esas cosas hay que pulirlas y mejorarlas de cara a conseguir ese reto, ¿no? Mejoras tecnológicas, habláis antes y de infraestructuras. Hombre, estamos en la época de la Smart City y comentábamos antes de entrar aquí que, bueno, el que un autobús de Santiago de Compostela cumpla su horario, vamos, es de ciencia ficción. No, habrá que encomendarse al apóstol para ver si realmente se cumplen. Claro, si se quitan las líneas de autobús, la periodicidad del servicio, pues pasa lo que pasa. Es decir, es que nadie coge el autobús, hombre. Es que si para ir al Tambre desde el centro tarda hora y media, pues mira, ¿qué quieres que te diga? Casi me voy andando y hago deporte. Es la realidad. Y estructuras, infraestructuras básicas como el gas, agua, que no hay fuerza de agua en el casco histórico, internet, es un suplicio poder trabajar con ordenadores, y ya no digo para los profesionales que tienen que subir trabajos que son pesados en megas y demás, ¿no? O los hoteles mismos para las reservas, para cualquier tipo de actividad. Es que no hay, ¿no? Es decir, 2019 y estamos con esos problemas, ¿no? No me quiero enrollar mucho porque hablaría muchísimas cosas. Por ejemplo, la recogida de los residuos es vergonzoso, y eso ya es la imagen del casco histórico. Es decir, si queremos dar una imagen de ciudad atractiva, no puede ser que te encuentres a las 9 de la mañana un colchón tirado de 1,35 en plena puerta de Amamua, ¿no? Vale, hay un componente ahí de incivismo, pero es que un ayuntamiento, si tuviera una patrulla como Dios manda, o un servicio de obras circulando por la ciudad para comprobar qué es lo que está mal, eso se retiraría inmediatamente y no esperaba que te llamen de una asociación de comerciantes para que te digan, oiga, mire, que esto está ahí, lleva 2 horas tirado, por favor, pasen a recogerlo, ¿no? Y luego el que te den una excusa que con un botón que abre los contenedores pues se ha estropeado y tengamos que tener la basura, pues yo qué sé, 2, 3, 4 o 5 días. No es normal. Es decir, que todos los esfuerzos que puede estar haciendo la administración autonómica para atraer turistas se pueden venir abajo por culpa de este tipo de inacción por parte de la administración local, ¿no? Y ya no hablo del tema de los indigentes que tenemos en el Toural, que ya hemos pasado de indigentes a ser delincuentes, porque alguno de ellos ha entrado en casas de vecinos a robar y a comercios en los que incluso han sacado navaja y han amenazado a los comerciantes. Todo eso hay que cuidarlo de cara al Año Santo 2021. Y luego, el plan de movilidad realista. Es decir, en el casco histórico tenemos una carencia total y absoluta de zona de aparcamiento, y los que hay son carísimos,
en unas condiciones malas, en donde usted se juega el tipo para rayar el coche. Yo es que no gano para, ya no lo pinto. Es decir, cada vez que meto el coche en uno de los parkings de Santiago, es rara vez que no le dé un rascazo. Aparte que son caros y demás, bueno, pues habrá que plantearse otro tipo de iniciativas para que podamos tener una red alrededor de la Almendra que permita aparcar en unas condiciones normales, ¿no? Y con unos servicios adecuados, y a ello sumar pues una red de autobuses como Dios manda, o el poder conseguir que el aeropuerto de Santiago pues sea realmente el aeropuerto de Galicia y del noroeste de España. Es decir, lo que no puede ser es que le digamos a todo el mundo, venga a Santiago de Compostela, la media de pernoctación está en un día y pico largo, que te quede 2 días, cuando generalmente la gente suele quedarse viernes, sábado y se vuelve el domingo. Si aún encima para venir a Santiago no tienes combinaciones como Dios manda, ¿cómo vas a subir la cifra de pernoctaciones? Es imposible, no hay vuelos directos. Para ir a Bilbao te vuelves loco, si tienes que ir a Valencia te quitan los vuelos, es decir, una locura, ¿no? Entonces, si no actuamos por ahí, por mucho que tengamos todo muy bien, pues no vamos a conseguir el reto y el objetivo de agradar a todo el mundo que quiera venir, que el Año Santo sea espectacular. A mí me fastidia ser Pepito Grillo de todas estas historias, pero bueno, soy así, no sé, he nacido con esa tara, pero bueno. En el tema turístico, y para ser rápido, ya lo habéis comentado vosotros, apostar por la desestacionalización, está clarísimo. Es decir, durante los 365 días del año tenemos que hacer que venga la gente a Santiago de Compostela, ¿no? Y que disfrute, y para ello pues habrá que programar una serie de actividades, apostar por otras que estaban ahí de toda la vida, pero que por culpa de la ideología de los que mandan no se ha querido apostar, como puede ser un ejemplo la Semana Santa compostelana. Desde Compostela Monumental hemos apostado por ella y, bueno, con la Junta de Cofradías hemos intentado echarles una mano, porque entendemos que es una actividad que puede traer turistas, y además turistas de un nivel adquisitivo alto, y que puede incluso, pues bueno, volver a poner a Santiago de Compostela en el ranking de las ciudades en donde se hacen las mejores Semanas Santas. Creemos que tenemos todo lo necesario para conseguirlo, ¿no? A mí me gusta mucho la publicidad, ¿qué quieren que les diga? Yo creo que manejamos un presupuesto muy pequeñito, pero creo que publicitariamente intentamos hacer los mayores esfuerzos. Santiago tiene que hacer un esfuerzo en publicitarse. Mucha publicidad. Nos tienen que conocer en todo el mundo. Yo no sé cómo hay que hacerlo, si ponernos un bombo, hablar mal en inglés como hace el alcalde de Vigo o lo que sea, pero hay que hacer publicidad. Mucha publicidad. Y a veces no es cuestión de dinero, es también cuestión de ingenio. El dinero ayuda, está claro, pero bueno, con buenas ideas también se pueden hacer cosas, ¿no? La mejora de las comunicaciones, a ver si llega el AVE para el 2020, ¿sí? Yo creo que sería importante, y mejorar las comunicaciones por vía aérea, fundamental para que nos venga turismo de calidad. No puede ser que promociones Santiago de Compostela en Estados Unidos, Canadá, y que una persona tenga que venir directamente a Madrid, Madrid-Santiago, con todos los follones que hay. Pues oye, pues si tenemos que competir con Portugal, con Oporto, ¿por qué no? Parece que hay alguno que está empeñado de que Oporto sea la capital de Galicia. Yo me niego, soy gallego y yo quiero que mi aeropuerto sea el de mi capital, que es Santiago de Compostela, aparte que es el aeropuerto, y lo dice un coruñés, que tiene todas las condiciones para ser el mejor aeropuerto del noreste de España. Es que lo es, además. Incluso hasta yo diría del norte de España, ya no del noroeste, porque comparado con el de Bilbao, Santander y demás, es que Santiago es el único que puede crecer. Tiene espacio vital para coger más aviones, crear más pistas y bueno, y tener una infraestructura como Dios manda. Fundamental. Y luego, dentro del apartado turístico, evitar la turismofobia. Es decir, ¿de qué sirve hacer todo si luego el mensaje que mandan nuestros dirigentes locales es no vengas, que no te queremos, que estorbas, que me agobias? Y en cambio ponemos una pancarta a todos los indigentes que hay de España que vengan por aquí, que pueden dormir en el Toural, poner su tienda de campaña, su camping gas, amarrar su perro a una de las columnas y si quiere
hasta romperle los cristales a los comerciantes que están allí. Así vamos por mal camino. Y ya acabo con el tema cultural, bueno, oferta de primer nivel. No podemos, y lo siento mucho, yo quiero a mi tierra, habrá espectáculos de tipo local que me agradan, pero no tiene que ser. Santiago es una ciudad universal, cosmopolita, querida en todo el mundo, y tenemos que tener una oferta cultural abierta al mundo, con los mejores artistas de primer nivel, y creo que ese toque lo dio en años anteriores el propio Xacobeo, trayendo artistas de primer nivel que hicieron que Santiago de Compostela sonase a nivel internacional por la presencia de este tipo de personas. Y luego apuntaría, aparte de esa programación de 365 días, el contar con embajadores de prestigio de Santiago, ¿no?, a nivel cultural. Es decir, hay que conseguir personalidades del mundo, de la cultura, del arte, de la ciencia, de prestigio a nivel mundial. No tienen por qué ser españoles, gallegos. Yo hablaría de personajes a nivel mundial y hasta los embajadores de Santiago de Compostela y del fenómeno Xacobeo. Y eso sería una de las mayores publicidades que podríamos tener. Y ya para acabar en este apartado, y ya que está aquí la gerente de Gallas, a mí me gusta mucho la hemeroteca, porque ahí queda todo reflejado lo que ha dicho uno y con el paso del tiempo los cambios que ha podido tener o si su posicionamiento ha sido siempre el mismo. Cuando se inauguró la Ciudad de la Cultura, la única entidad de esta ciudad que respaldó por aquella al consejero que había y a la Xunta de Galicia respecto a si era importante o no tener la Ciudad de la Cultura fue Compostela Monumental. Es curioso que hoy en día se han sumado, y parece que son los mayores valedores, otros que pusieron en tela de juicio la utilización de la Ciudad de la Cultura. Y también fuimos los primeros, y lo recordará Olga, porque bueno, poco a poco nos vamos haciendo viejos, y somos compañeros de profesión también, que la única entidad que apostó por la colocación de un teleférico que uniese Casas Reales a través del edificio horroroso de la Casa de la Juventud, que se tirara ese edificio, que además se aprobó por parte del ayuntamiento tirar ese edificio con el beneplácito de todas las fuerzas políticas, y al final, pues no sé por qué no se tiró, pues eso hubiera sido o es uno de los retos mayores que tenemos para unir el Monte Gallas con la zona histórica, porque está muy bien subir los 25 minutos, pero también está muy bien contemplar la ciudad de Santiago en un teleférico yendo a la Ciudad de la Cultura. Bueno, hemos sido los primeros, y aunque ahora parece que se suman otros y se han sacado de la chistera, pues mira, nosotros no vamos a decir que no, seguimos diciendo lo mismo, nos parece una idea genial y que turísticamente sería un atractivo brutal para la ciudad y que además esa inversión se recuperaría en muy poco tiempo. Y por último, todo eso que he dicho va en la línea de que el reto es que la ciudad tenga liderazgo y que sea una ciudad a imitar, que sea un ejemplo a nivel mundial. Por desgracia, no lo somos. Y ya para finalizar mi intervención, felicitar a la Xunta de Galicia, porque sí que es cierto que años anteriores, en Xacobeos anteriores, pues bueno, no se trabajó con la suficiente antelación. En esta oportunidad, por lo menos, han arrancado con 3 años de antelación y han contado con la opinión de los agentes sociales de la ciudad. Nada más. Muchas gracias.